Son Ramón Collazo, son o que queda a terceira generación dunha familia de carpinteiros de Ribeira e o que facemos son barcos de madeira, reparamos barcos de madeira e recuperamos embarcacións tradicionais. A ver, eu empecé na carpintería de Ribeira naquelas vacacións do instituto, cando tiña mellor 14, 15 anos e baixaba ao verán ao taller de meu pai, que tiña moi preto de aquí, non era aquí exactamente a ubicación. Pero realmente eu empecé moito antes, se remonta á miña infancia, cando tiña 4 ou 5 anos. Eu recordo que meu pai tiña o taller, tiñamos a casa xusto encima do taller e tiña o chan de madeira. E nunha habitación que usábamos como trastero, meu pai fixe un burato de 8 por 8 centímetros por onde baixaba un cable e unha luz para ver nas noites de inverno traballar naqueles barcos máis pequenos que facía debaixo da casa. Bueno, pois eu, de pequeno, poñíame nesa habitación, deitábame no chan e poñía o ollo xustamente no buraco aquel que había feito meu pai hasta que me quedaba totalmente dormido. Era algo parecido ao mito da caverna de Platón. Entonces contaba a miña nai que me levantaba, me recollía xa dormido, poñíame na cama e que eu iba ca marca do burato cuadrado na cara, máis o cable por onde baixaba meu pai a luz. Ese sí que foron os meus inicios da carpintería de Ribeira. Me apasiona este traballo a medida que vas aprendendo novas cousas na carpintería, te apasiona máis. A ver, fixo moitos anos meu irmán, pero isto que vemos ahora mesmo, que é o tableiro de trazado onde desarrollamos as formas dos nosos barcos, é das cousas que máis me gusta facer. Pero cando nos surgen cousas novas, encántame. Agora estamos facendo un mástil tamén hueco e laminado, feito usando un octógono para desarrollalo e tamén me está encantando e non había feito nunca. Quero dicir que este oficio non é nada repetitivo, todo o traballo no barco é diferente, cada unha das pezas e cada unha das partes que estás compoñendo sobre el. Considero importantísimo estar en Artesanía de Galicia porque preservar os oficios e conservalos non en formol é fundamental. Oficios como este desaparecerán e estar dentro de Artesanía de Galicia axuda a que sigan adiante. E quixera decir que o coñecemento reside nas persoas, é importantísimo transmitilo de isto que coñecemos e non leválo con nós.